A desesperación por esta cadea de borrascas de temporais que está deixando, por exemplo, aí os veciños de Malpica, onde te atopa Rocío Padín, pois día sí e outro tamén, sen internet e liña telefónica, non, compañeira? Si, así é, o mal tempo está a deixar mella aquí en Malpica de Bergantiños, que xa non é que o internet vaya lento, senón que directamente non teñen. Por eso viñamos aquí onde a Silvia. Moi bo día, Silvia, como estás? Bueno, pois cansados dos fallos estes do internet, porque hoxe en día non deberían de pasar. Canto tempo levades así con estes fallos? Non sei, xa perdemos a conta porque isto é sorpresa, cando tanto pode ir como fallar. Ti hoxe pola mañán chegaste e non sabías se ibas a ter internet ou non? Claro, ti miras, ao mellor tes unha venta preparada para coller o TPV, non vai. Mal para o cliente porque tampouco non pode ir ao caixeiro sacar cartos, nin se é unha persona de por aquí poderás de fiar, pero senón, a ver. É un engorro diario, moitas grazas por atendernos, incluso estades a perder ventas por este problema. Pois sí, pois sí. Sin ir máis lonxe, onte viñeron dous clientes e quixeron pagar, e un deles tuvo que pagar en efectivo, que non foi capaz de pagar co tarxeta. Xa estades a ver, compañeiros, un problema que están a sufrir aquí nos negocios, pero tamén os veciños da zoa. Moi bo día, como vos afectan a vos estes cortes? Hola, bons días. Pois mira, afecta porque vimos a comprar e nos encontramos ca sorpresa de que nos pode pagar con tarjeta. E a veces non traes efectivo. Tamén, outra cousa é que queres pedir unha cita médica e tampouco non xa dan. Outra cousa que tamén, os fillos, que temos fillos na casa que están estudiando pois con internet, pois non poden estudiar. Os que traballan pois telemáticamente, pois tamén nas casas non poden traballar. Entón, isto ao final é un conflito. Pois moitísimas grazas por atendernos, xa ven que é unha situación bastante complicada que están a vivir aquí os veciños de Malpica de Bergantiños, compañeiros. Grazas, Rocío. Saben vostedes que non é só que chova e que estemos fartos, senón que está tendo moitas incidencias na nosa vida diaria.